O que o galego uniu que non o separe, vame, eh. Mima, que relixioso, romántico todo. Claro, como ela casou pola igrexa e todo. Pero nós temos aí que as nosas alianzas, o que? É verdad. Bueno, non sei a que vides aquí, pero nós, isto é un rollo, non sei se vistes algún TikTok desto que está de moda agora, que vas, faz unha festa coas amigas de PowerPoints. Pois un rollo así un pouco mamarracho. Pois pues, xa sois privilexiados que vais ver a nosa presentación de PowerPoint. Exacto. Tamén imos facer moita referencia ao Simpson, porque eu son moi pesada con iso. E non sei se vistes algunha vez un capítulo no que Patty e Selma sácanse de proxector e empezan aí coas fotos das viaxes. Pois ben, aí a primeira foto que vamos lle enseñar é a nosa en Ribeira, aquí, no verán. Aí estamos, que por certo aquí mordeu un cangrexo cu. Pero nada, estamos hoxe aquí, máis que nada, para falar do que é unha parella lingüística, porque dirás, que é iso? Que son estas dúas persoas? Nós somos parella. bueno, de parella lingüística a unha gran amizade, o que? Pero destas que cando se emborrachan, se pegan da fronte, cando vas vomitar. Pero nada, ves, que somos moi estudiosas, serias, na verdad. Xa, non, non bebemos nin nada. Que, por certo, a Petricho isto creo que non... moi ben. Claro, podeme atopar con unha troita todas as noites por aquí. Moi común, ou bebendo mimosas por aí. Que burguesa. Unha troita na cabeza sempre se levo. Por eso, que somos serias, porque unha parella lingüística tens que ser seria, non? Bueno, en parte. En parte, sí. Polo menos pola miña banda, que eu era que ensinaba galego. Pero venimos a presentar porque que nada, nos empezamos claro, con estas... Claro, comenzamos a falar de parella lingüística, eh? Veña, a ver. E nos que? Pues nada, aquí somos, bueno... María, Fabián, Fabiana. E nada, imos presentarnos individualmente. Eu son uruguaya, dirás, e como? E isto do galego, e por qué? Pues veña, eu son uruguaya, pero os meus avós... Son galegos e vascos. Teño a sorte de que a miña avoa sempre falou galego na miña casa, é da Costa e de Vila García, entón por eso teño ese seo. E sempre estiven acostumbrada a ouvir galego, pero con medo a falalo en Uruguai, veña, que sí que hai moitos galegos e o centro galego é moi grande, pero nunca aprendín formalmente galego. Entón, cando cheguei aquí, que hai un ano que estou... que estou aquí en Santiago, e cheguei por unha bolsa de estudos da Xunta e decidime a aprender galego. Pois nada, para honrar aos meus ancestros, a miña avoa de Vila García e ao meu avó de Cotobade, pero tamén teño esos avós vascos que están aí tamén con esa herencia, que son de Gallarta, preto de Bilbao. Entón nada, cando cheguei, decidime a aprender galego. Por que non? Tamén para... axudarme a integrarme na cultura galega e para desenvolver tamén outras cousas aparte do académico e coñecer xente como María, que hoxe é unha das miñas mellores amigas. Va, a miña mellor amiga, xa que estamos aquí coa presentación. Va, habrá que chorar. Bueno, postos a facer incisos, ahora que dixaches os dos teus avós vascos, o seu avó é curmán da pasionaria. Así que sea... sí, habrá historia nesa migración. Pero sí, así que produto da migración é retornada. Orgullosa, migrante, retornada a Galiza. E bueno, nada, eu son Prado Rúa, non sei se me coñecedes por aí polo internet, teño YouTube, teño TikTok, Twitter, Instagram... Todo. Se non me seguides, aí tedes, poderlle sacar unha foto. É pouco máis teño que dicir, eu son de Ourense, bueno, de Prado en realidade... que Ourense provincia, sí, pero cidade non. nada, cambio de diapositiva. É a nosa historia, a ver, só desparece, presentámonos aí individual, pero como coñecímonos, María? Que pasou aí? Pois o Concello de Santiago de Compostela, que deberían aprender outros, ten un programa de intercambio lingüístico. Entonces, como descubriche ti o programa? Pois eu a través dun grupo de WhatsApp, como moitos outros dos papis dos coles, hai un de bolseiros específico justamente para os inmigrantes que chegan aquí a Galiza, para que o que está interesado en aprender galego, en sí é un programa que é bastante informal porque coñece xente e ten un ámbito moito máis social que outros, non é tan gramático, pesado e tal. E decidín, como estaba tan determinada a aprender galego,
Pois pareceu unha idea xeñal. Entón chegou a mensaxe no grupo de WhatsApp e dixen, sí, claro. Pois eu estaba na cama e saliu unha publicidade de Instagram e puña, queres parella lingüística? E eu, perdona, clic. Sen saber que era, enchei un formulario. E nada, a nosa primeira cita foi nun edificio. Do consulado de Uruguai, que eu pensaba que estaba en mesa, que era unha broma. Exactamente. Fanme deportar aquí, que dixen, va ao consulado e... No. E foi un pouco fría, verdad? Non che trouxen flores, nin bombons, nin nada. Nada, era un first date, completamente. Sí, sí, e aí está o noso cupido, Tono Formoso. Que foi o que nos fixo match? Foi o organizador de todo, o director deste first dates galego de parellas lingüísticas, e nada, mandamos un bico grande. Exacto, que non pode estar aquí. Pero sí que é unha persona señal, que leva adiante este proxecto que é xeñal para a xente que quere aprender. É profesor de galego teu. É profesor de galego tamén, que sí, sí, mi profesor, o meu profesor de galego, que nada, que agradezo moitísimo esta oportunidade de... E será o profesor, porque aquí a jefa sacou o Celga 2 en menos dun ano. En menos dun ano, tempo récord aí. Eu non é por nada, todo, pero a mellor algúns presidentes deberían aprender a calidade lingüística aquí da señora. Bueno, dá pouco, paso a paso. Pero sí, entón, todo foi o que nos uniu. Sí, chegamos ali, firmamos un contrato. Firmamos un contrato. Gala, veña a traballar. Como un bon matrimonio, sí, un contrato. E a nosa primeira cita oficial, xa lonxe da burocracia e tal, foi un pouco fail tamén, a verdad, porque Fabiana enganoume. Eu tamén iba a enganar. Quedamos para ir ao cine, unha película en galego, claro. Pero non pasou iso. Clint Eastwood. Era Clint Eastwood en inglés. Era original, o sea, manda cara. E encima, a aprender inglés, bueno, o que me faltaba xa. Pero ben, o que máis empezou, agora mira o ben que teño, que remata, que acaba, pero non. Pero ademais o programa Elos non serve só para aprender galego. No. Porque ademais coñecemos a un montón de xente. Bueno, primeiro viña isto, sí. Que estamos aí que conta, que parece unha secta un pouco. Que non é, non pedimos dinheiro, bueno, anda nada, a checar. Ainda non. Aquí nos vedes publicitando, fixamos un vídeo, como era? Decimos a frase. O noso canto, ven. Era, sí. Necesitamos, esperamos vos. É un rollo de alístate la Marina. Dos Simpsons. Alístate porque, a ver, que aproveita este programa que é gratis e que pode te axudar moitísimo. Que moita xente non coñece e que era a nosa forma de axudar a difundilo. Claro. Sen pretensión de... E nada, volvendo ao tema de que coñecemos a un montón de xente, un bico a todas as que están aquí. A metade da sala son amigas nosas. Sí. Así que nada, que non só é un programa para aprender galego, sino tamén para coñecer xente super chula. Sí, moi interesante. E bueno, gustaríanos falar da historia de dúas persoas en concreto, sí. Porque son especialmente... As coincidencias desto de aprender galego e levaste algo máis. En fin, nunha destas fotos está Murilo. Un rapá brasileiro. Entón, a primeira vez, porque ela fixo un mestrado de economía, e coñecémonos, presentou-mo. Uh-huh. Entón, sí, eu son do Brasil. E dixen, pois eu teño familia ali. E de que cidade? Dos Santos. E eu, pois tamén. Pois resulta que o seu pai, ya a miña familia, conocíanse porque traballaban para o futbolista Pelé. O rei de Santos. Surrealista. E, ademais, ten unha aldea en Ourense, Murilo, e a miña mellor amiga é desa aldea, o sea, o mundo é un pano de verdade. E logo... É tan pequeno que eu atopei un curmán que non sabía que era mexicano, Ricardo, un dos meus amigos aquí, e comenzamos a falar disto da migración, no, porque meus avós foron a México, a miña avoa é de Vila García, e dime o teu apelido, Lores, pero eu teño alguén Lores na miña familia, e mira aquí, somos tecnicamente curmáns, unidos polo galego tamén. É increíble, É increíble, mundo un pan. Así que, como din as tanxugueiras, non hai fronteiras para nada. Non, e iso justamente son as conexións. Eu veño de Uruguai e hai moitísima influencia, non? Hai moitísima influencia da migración en Uruguai. E que aínda ao contrario que a xente pensa, tal vez aquí, mesmo estando en Galiza, ou a percepción que teño de estar aquí en Galiza, de que pensan a veces ou moitas veces de que o galego está morto, que non ten futuro,
e hai tanta xente fora de Galicia, 13.000, 9.000 kilómetros, tan lonxe que quere aprender galego, que está interesado na cultura galega, que va aos centros galegos a aprender pandeireta, gaita, quedaría, fliparíais si veiras toda a cantidade de cultura galega que hai nos centros galegos en América do Sur. E felizmente non tive a posibilidade de estudar galego estando aí, pero foi unha das cousas que cando cheguei aquí, quise aprender das primeiras cousas que quise aprender. Entón, nada, que eso que ao contrario que moita xente pensa que non hai futuro, hai moitísimo futuro. Fora de Galicia, dentro de Galicia e por todos lados para o galego. E ainda que isto vos pareza así algo banal ou unha parvada, eu considero que é militancia. Unha militancia baseada no amor pola xustiza social, pola nosa lingua, pola nosa identidade. E bueno, eu animo vos a que vos apuntedes ao programa porque podes atopar o amor da vosa vida, podes atopar xente superinteresante ou a unha amiga incondicional como tiven a sorte de atopar. Falta un. E bo, deixamos vos con a última foto na miña boda, que non é con María, pero... Alto casamiento, eh? Na miña boda con María, a foto máis decente que atopamos. Bueno, sí. Ti podes a considerar o que eran as outras. Hai algúns comendo pistachos así no karaoke, pero bueno, eso non me deixou meter, sinto moito. No, así que queden só, que hai programas que están disponibles para todos. E nada, se queres, se tes a vontade de aprender galego, sí, fala co Tono. Gracias a Tono e ao programa de First Day Celos. Así que podes atopar a túa parella lingüística e tamén difundilo. Así que nada, moitísimas grazas a todos.